Eu, para min, a muller rural definiría como unha muller loitadora, moi loitadora. Sí, sempre sale adiante. Estamos aquí nas inmediacións de Hortasol, que é unha empresa familiar que se dedica á comercialización de hortalizas, que fundou meu pai en 1991. Hoxe en día está xubilado, pero estamos enfrente dela miña irmán máis eu, con moito orgullo, por cierto. Criei-me aquí, entón, pois, non fixen moita renuncia, pero non a faría tampouco, non renunciaría a nada por vivir aquí. A min gustaríame que seguiran coa empresa, pero tamén, por outro lado, é moi sacrificado. Eso que nós non nos dedicamos ao campo, que nós estamos na outra cara do campo. Bueno, aquí eres feliz, eres libre, hai paz, é bonito. Pasas moito traballo e moitos quebradeiros de cabeza, porque son as 24 horas. É como a hostelería, estás todos os días, de lunes a lunes, pero ao final merece a pena. Eu creo que cada vez o recoñece máis, pero, bueno, está aínda pouco reconocido. Deberíase de reconocer un pouquiño máis. A muller que empeza no campo, acaba no campo. Ao mellor o home, pois se lle sale traballo, pois vai a traballar fora, non queda no campo, pero eu penso que a muller queda no campo, aínda que lle salga ao mellor algún traballo por fora, igualmente queda no campo porque pode compaxinar a familia, o hogar, campo, todo. Para min ser muller do rural é algo gratificante, é algo maravilloso, é naturaleza, é paz. Non cambiaría o meu traballo. E dá moitos rompedeiros de cabeza, xa che digo, moitas noites sin dormir e todo, pero despois a gratitud do resultado final, ao final compensa.